Non sei se me oíste, senón, pois repito, moi bo día a todos e a todas, e moitas gracias por vir a esta cita que vimos celebrando anualmente no órgano de participación da Reserva da Biosfera dos Ancares lucenses. Recivistes todos a orde do día. E eu, en primeiro lugar, quero pedirlles disculpas en nome do noso presidente, José Tomé, porque non pode estar nesta xuntanza e delegou en min a presidencia. E, en segundo lugar, pois quero agradecerlle aos compañeiros de mesa que aquí teño, que son, por un lado, o alcalde de Pedrafita, responsable da área de Medio Ambiente desta Diputación, José Luís Raposo Magdalena, a súa presencia aquí, e tamén a Andrea Macho e a Luís Reija en representación do Servicio de Medio Ambiente, que, ao fin e ao cabo, é con quen máis se relacionan vostedes. E a partir de aí, a todos os presentes, o alcalde de Cervantes, a Benigno, alcalde de Navia de Suarna, a José Fernández, alcalde das Nogais, Jesús Manuel Núñez, o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, que tamén ten cita para esta reunión. Tamén ao representante do Partido Popular, que non vexo a compañeira deputada Lola, probablemente se incorpore máis tarde. Como dixen, a José Luís Raposo, que ademais de ser o responsable da área de Medio Ambiente, e tamén o representante do Partido Socialista nesta reunión, a Asociación Rurancares, o Patrimonio dos Ancares, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, a ADEGA, a Asociación Galega de Custodia do Territorio, a Asociación de Desenvolvemento Rural Montes e Vales Orientais, a Sociedade Micolóxica Lucus, a AMPA do CEIP San Xoán de Becerreá, tamén a do CPI Cervantes, a Asociación Cultural O Teixeiro, a Sociedade Cooperativa Carqueixa, a Asociación SER, a Asociación Cultural Lucus Augusti, a Asociación Renta o Couce, a Asociación de Propietarios de Montes do Piornedo. En definitiva, pois, todos os que, dun xeito ou doutro, nos confirmaron que querían estar presentes nesta reunión. E pasamos xa a dar por encauzada a inicio da orde do día, co que será a aprobación da acta anterior, e para iso lle paso a palabra a Andrea. Bos días a todos. O pasado 9 de decembro remitimos por correo electrónico a todos vos o texto íntegro da acta da reunión que se celebrou tamén o 17 de decembro do ano pasado, indicando que teríades a oportunidade de facer as observacións ou alegacións que considerades. Non se presentou ningunha observación, polo tanto, creo que podemos dar por aprobada a acta. Se tedes interese, tamén a lemos, pero está gravada en YouTube, como vai quedar gravada esta reunión hoxe, vale? Alguén require que se faga a lectura da acta? Non? Ben, pois entón pasamos a aprobala. Alguén en contra da aprobación da acta da sesión anterior? Non. Entendemos, entonces, que queda aprobada. Moitas gracias. Continuamos coa dación de conta das novas candidaturas para a inclusión no órgano de participación. Neste ano, pois, recibimos varias solicitudes de inclusión neste órgano de participación, e na reunión do órgano reitor que se vai a celebrar a continuación, pois aprobarase definitivamente, de ser así, a inclusión destas entidades no órgano de participación. Eu, para isto, pois, pasa Andrea a lernos quen son as novas solicitudes de incorporación, e despois, no caso de que queiran presentarse de xeito individual, pois pasaremos a cederlle a palabra a cada un dos representantes destas asociacións para que, se o teñen a ben, nos poidan comentar os obxectivos das súas entidades e tamén de que xeito pois poden colaborar ou creen que poden ser útiles para as reservas. Así que, Andrea, cando queiras. Moi ben. As asociacións que este ano solicitaron o seu ingreso no órgano de participación son a Asociación Cultural Lucus Augusti, hoxe temos a Enrique Fernández Mon e a Juan Carlos Mejuto con nos, a Asociación Rente o Couce, que está representada por María Lisa Mol Pérez, a Asociación de Propietarios de Montes de Piornedo, representada pola súa secretaria Isolina Rodríguez, a Asociación Teitos de Piornedo, que está representada hoxe por Lucía González González, e a Asociación Corripa, que hoxe non puido asistir por motivos laborais.
Se algunha das asociacións quere presentarse, ver de que xeito pois pode comezar a colaboración coa Reserva da Biosfera, cedemos vos a palabra. Están os representantes porque... Sí, pois se queredes decir algo, deixámosvos un espacio de tempo para que poidades presentar a vosa asociación e ver que pensades que podedes aportar para que todos teñamos unha visión do que iso supón e poder ademais transmitilo ao órgano reitor que vai a celebrarse a continuación. E se non queredes tomar a palabra, pois continuamos, como vos que irades. Sí, Solina. Bueno, como... Non sei se oi. É unha asociación de propietarios de montes, entonces, ao mellor parece que é unha cousa que non cadra moi ben aquí, porque pode parecer que é unha asociación con fines de lucro, pero non é o caso, porque o Monte de Piornedo é un monte de varas e é un monte protector. O sea, na práctica, o que temos é unha asociación cultural porque para fines fiscais tuvemos que facelo así e o único obxectivo é a protección e a conservación do monte, para o cal non é moi difícil porque non hai liñas de axuda para este tipo de montes. Nada máis. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos ao seguinte. Eu represento a Asociación de Dente Coce. Lamento non falar en galego, falo moi mal. Nada, deciros que somos unha asociación que estamos en BCCEA e ya nos conocéis porque estamos haciendo bastantes actividades e pretendemos seguir involucrándonos en todo o que podamos. Gracias. Moi ben, graciñas. Bos días. Como é o primeiro acto que nos presentamos como Asociación Lucus Augusti, pois quero un pouco manifestar os nosos ancellos, non? O que consta nos nosos estatutos, somos unha asociación cultural co ámbito da provincia de Lugo, que evidentemente as nosas inquedanzas están no medio ambiente, están na antropoloxía, están en todos os eidos da cultura. Evidentemente, como non podía ser de outra maneira, somos unha asociación sin ánimo de lucro e que estamos ao vosso servicio e ao vosso dispor para o que queirades. Temos profesionales como que me acompaña aquí o profesor Juan Carlos Mejuto, que é profesor de Química, e temos outros profesionales, hai xente que nos pode aportar e que pode aportar a reserva de da biosfera, moitas cousas no que podamos, vamos. Moitas gracias. Gracias a vos. Creo que da Asociación Corripa de Teitos do Piornedo non poideron... Sí? Vamos a ver se funciona. Creo que sí. Bueno, eu son Lucía, son a presidenta da Asociación Teitos de Piornedo. O fin da nosa asociación é o propio nome indica, a conservación dos teitos vegetais das nosas pallozas que están en peligro grave de extinción. Creo que podemos aportar moitísimo a esta reserva, xa que, somos un dos enclaves claves, vai a redundancia da zona. Moitas gracias. A vos. E sí que creo que de Corripa non veu ninguén, verdade? Non, vale. Bueno, pois antes de nada agradecervos a vos a incorporación a este órgano, que seguro que ides a dar moitos frutos no futuro, como cada unha das asociacións e dos colectivos que integran. Así que benvidos e ánimo para traballar na protección deste territorio. E a partir de aquí pasamos xa ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta de programación de actividades para todos os públicos na Reserva da Biosfera para o vindeiro ano, para o ano 2022.
Como sabedes, dende o ano 2017 estánse organizando actividades trimestrais que están dirixidas a todos os públicos na Reserva da Biosfera, seguindo sempre as peticións dos membros do órgano de participación. E, en concreto, durante este ano 2021, e tal como nos informou o Servicio de Medio Ambiente, pois celebramos 24 actividades que estiveron programadas nesta reserva, 2 por trimestre, 2 actividades por trimestre e por cada concello, seguindo sempre os consellos e as medidas establecidas polas autoridades sanitarias para a prevención da COVID. Todos sabemos que tivemos que adaptarnos a esta realidade da pandemia, pero tamén se procurou, na medida do posible, non perder as dinámicas, garantizando que se podían cumplir as medidas que nos dictaban polas autoridades sanitarias. Vamos a proxectar os cartéis trimestrais do ano 2021, que son os que tedes aquí detrás de nós. E, mentras os vedes, dicirvos que as actividades continúan tendo un gran éxito, unha gran acollida entre a poboación local, entre os vosos veciños e veciñas, pero tamén entre os visitantes que se achegan ata ese territorio, e por esa razón é pola que dende aquí tamén queremos propoñer que durante o mes de xaneiro teñamos aberta a convocatoria de actividades para o vindeiro ano, para o 2022, para que tanto concellos como entidades, asociacións na reserva poidan presentar as propostas de actividades que se van a desenvolver durante o 22 nestes 3 concellos que conforman o territorio, Cervantes, Navia e Becerreá. Sempre, claro, tendo en conta que estamos limitados orzamentariamente, nos gustaría non contar con ese límite, pero igual que sucede nas nosas vidas, nas nosas casas, tamén na administración temos este límite orzamentario, pero si nos gustaría que durante o mes de xaneiro se abrira a convocatoria, se vos parece ben, para que se poidan solicitar, empezar a tramitar a realización desas actividades durante o ano, a fin de non perder demasiado tempo, é dicir que rapidamente logo se podan empezar a celebrar. Polo que, se vos parece ben, podemos propoñer ao órgano reitor que se abra no mes de xaneiro do 2022 esta convocatoria de actividades para o vindeiro ano. Non sei se alguén quere decir alguna cuestión ou alguna opinión ao respecto deste punto. Non sei se funciona. Vale, dende o Sindicato Labrego Galego queríamos que estas actividades, esta formación, se faga pública, sexa unha convocatoria pública para que todo o mundo poida participar para a impartición e que sean claros os criterios á hora de escoller un proxecto ou outro. Eu veño en representación de unha compañeira que hoxe non puido vir, pero levo moi pouquiño tempo, pero me decían que todo era por email e que querían que fose todo máis, que sexa todo máis transparente, que se vexa por que se escolle un proxecto e non outro e que todas as entidades poidan participar. Vale. Agradecemos a túa aportación, pero o certo é que quen participa nesto son os concellos, entidades e asociacións das reservas da biosfera. Evidentemente, presentan as propostas, logo se decide cales son as máis interesantes en función de distintas cuestións. Isto non é unha convocatoria ao uso, cunhas bases e demais, é diferente. Vale, non responde así exactamente. Iso non quere dicir que non sexa transparente. Sí que é transparente, porque os primeiros que presentades sodes os interesados. A partir de aí se mira como facelo, coa maior axilidade posible, porque se nos vamos a unha concurrencia competitiva pura e dura, como ti dis, xa non poderíamos estalo dirimindo aquí. Nun órgano de participación sería unha cuestión que respondería a outras directrices. Polo tanto, a canalización sería outra. Este é un órgano de participación e logo se somete ao órgano reitor, que nos dá o visto bo para poder tramitar administrativamente. A proposta que vos facedes non ten nada que ver co que se ven facendo neste órgano. De todas formas, non sei se Andrea vos quere aclarar algo máis. Estou convencida de que
se fai con total e absoluta transparencia. Non quero que quede ninguna semente de dúbida sobre ese aspecto, porque sempre está o Servicio de Medio Ambiente ao voso dispor para calquera cuestión que necesitades, ao igual que os concellos e resto de entidades que compoñedes este órgano. Pero, bueno, Andrea ou Luís, que tamén vexo que está aquí, vos poden aclarar mellor os termos desta cuestión. Sí? Se me permite, non entendo a pregunta ou a dúbida. Non entendo desde o punto de vista de que nós que nos ponemos en contacto con Bosco solicitamos vos que vos solicitedes o que queredes. Entón, non entendo que falta de transparencia se ve nese procedimento. É dicir, nós non eliximos as actividades, nos poñemos a disposición vosa para as actividades que vos queredes facer. Entón, non entendo cal é a falta de transparencia. E a falta de por que se fan dúas, ou en vez de as 5 que podestes solicitar ou ano, é por previsión orzamentaria. É dicir, os cartos que temos son os que temos, e desde logo non podemos darlle 3 actividades a unha asociación porque sería un agravio comparativo, ou unha sociedade, neste caso, ou un sindicato, porque sería un agravio comparativo co resto das asociacións. O criterio de por que se van dúas actividades para cada asociación é porque senón os cartos non chegan. Penso que é sinxelo de entender. Desde logo, sí que me gustaría facer fincapé en que creo que non se pode ser máis transparente cando nos poñemos en contacto con Bosco e sodes vos os que solicitades as actividades. Por tanto, nos as temáticas non as inventamos. Nos podemos propoñervos ou decirvos que no centro de interpretación, como é o caso, se fixeron estas. Pero vos, por exemplo, no vosso caso particular, presentastes unhas actividades que non se deron nunca no centro de interpretación, con docentes que vos propuxestes. Por tanto, a falta de transparencia eu non a vexo. Simplemente poñeros un riba da mesa, é dicir, creo que é claro con todas as asociacións e con Bosco, desde logo, máis. É dicir, o criterio por que se fai 2 por cada asociación é sinxelo, non hai cartos para máis, hai de algún xeito que contentar ou que ser riguroso con cada asociación. Non podemos dar, porque nos diría Rente o Couce, oiga usted, por que le está dando a este sindicato 3 e a nosotros 2? Pues esa es simplemente la razón. E perdón por a interrupción. Non. É certo, Belén, e ademais, cando remata a convocatoria, nos facemos un cadro con estas actividades trimestrais que se envía a todas as asociacións, sabedes quen solicita cada actividade que se fai. E máis ou menos repartimos, son 6 por trimestre por 4, 24, máis ou menos 2 por cada entidade, concello que solicita as actividades. Tamén intentamos que sexan para todos os públicos, non só adultos, infantís, intentamos cubrir todos os sectores, vale? Gracias, Luís e Andrea. Simplemente por aclarar, non estamos falando de subvencións de concurrencia competitiva ao uso. Aquí o que se fai é cubrir unha serie de actividades co mellor reparto posible para o conxunto da población dos concellos que integran esta reserva, porque se facemos outro tipo de reparto, o que aquí decían, estaríamos ao mellor atendendo a 5 propostas que facedes vos para un concello determinado, ou non, que non sei cales fixestes, e deixando ao mellor descuberto outro. Trátase de cubrir o territorio dos 3 concellos con actividades para todos os públicos. Iso é o que se procura e se fai con ese reparto. Nos parece que é axeitado que durante o mes de xaneiro se reciban as propostas para poder valoralas. Tamén hai que ter en conta que sodes colectivos a veces diversos e que unhos tedes unhas prioridades fronte a outras, pero a nosa obligación é precisamente no que a esta institución lle toca como xestión da reserva unificar e atender o conxunto do territorio, tamén con esta parte das actividades. Hai outras moitas cuestións, como ben sabedes, pero, as actividades tamén forman parte da implicación das persoas e da concienciación sobre o territorio. Entonces, eu manteño esa proposta que vos facía de ter o mes de xaneiro aberto para que se poidan presentar ao mellor o que non debemos é chamarlle convocatoria como tal, porque realmente non é un plazo para recibir suxerencias de actividades, non é convocatoria, unha palabra que ao mellor non é a máis axeitada para esta cuestión, pero
Eso é do que se trata. Así que, se vos parece ben, abrimos plazo durante o mes de xaneiro. Sí, Luís. Que, como sabedes, o ano pasado foi, ou durante este ano, perdón, falo xa do ano pasado porque xa está casi rematado, abriuse a primeira liña de subvencións de concurrencia competitiva para reservas. Eu convido o Sindicato Loba Brego, igual que outras asociacións que participen nese procedimento, e as bases de concurrencia competitiva son tamén transparentes, publicadas no boletín. Por tanto, eu convido ao sindicato a que participe nese proceso, que coas ideas que teñan, vale? Perdón. Sí. Ben, pois, se vos parece ben, o facemos así, abrimos este plazo durante o mes de xaneiro para que se presenten esas suxerencias para despois realizar as actividades no resto do ano. Seguimos avanzando na orde do día e estaríamos no que é o cuarto punto, que é a presentación da memoria anual de actividades do ano 2021 da Reserva da Biosfera, e a verdade é que aquí nos gustaría presentarvos as actividades que se levaron a cabo durante o ano 2021, a memoria anual de actividades que queda arquivada, como sempre, na Deputación para que poida ser consultada por calquera persoa que así o solicite. Non sei se tedes copias da memoria das actividades. Se a tedes, non faría falta lelas todas. Se necesitades algunha aclaración sobre calquera delas, non tedes máis que dirixirvos ao Servicio de Medio Ambiente, que estarán a vosa disposición para poder prestarvos a documentación para que poidades consultalas. Como son un total de... Moito traballo, José Luis. Un total de 37 as que se levaron a cabo, e como tedes tamén copia desta memoria, se vos parece ben, isto simplemente poñelo no voso coñecemento. Se ao final da reunión necesitades ou queredes algunha aclaración, a facemos, pero se non, continuamos avanzando, e así pasaríamos a darvos conta do 7º concurso de fotografía Sendeiros das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e os Ancares Lucenses, que, como sabedes, xa se leva a cabo dende fai 7 anos, que se leva a cabo, ademais, con éxito este concurso anual das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e os Ancares Lucenses. No ano pasado, a temática elexida estivo adicado aos sendeiros das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e os Ancares Lucenses, co obxectivo de promover as actividades ao aire libre, nas que, ademais de cumplir con toda a normativa vixente fronte á pandemia, se podía manter o distanciamento social, que permitía, ademais, coñecer a riqueza do noso patrimonio natural e cultural, encaixando tamén coa nova dinámica do turismo, que xa viña de tempo atrás, pero que pretendemos reforzar tamén moito durante os últimos 2 anos, para que as persoas que se acheguen ata aquí, ademais de coñecer o noso patrimonio, poidan disfrutar desas actividades que cada vez se están reclamando máis, vinculadas ás experiencias persoais, ao aire libre, sin masificacións, para todos os públicos. En ese sentido, tamén se puxo esa temática. Reunida a comisión avaliadora deste concurso, día 26 de novembro do presente ano, do 2021, e unha vez que se valoraron as 19 fotografías presentadas, acordaron propoñer á Xunta de Goberno da Deputación Provincial a concesión dos seguintes premios. O primeiro era para Camiño Primitivo, de Lina Iglesias Forneiro, ímolas proxectando, que así podedes velas, que recibiu un premio de 800 euros. O segundo foi para a Lagoa de Cospeito, do autor Germán Limeres López, que contou cun premio de 500 euros, e o terceiro deles foi para Cores de Inverno, na Senda dos Muiños, para Manuel María Balbas, ou Balbás, non sei como se pronuncia, Naveira, que recibiu 300 euros. Os criterios que se valoraron foron a composición, a orixinalidade e a calidade estética da imaxe. O anuncio da resolución deste concurso publicouse no Boletín Oficial da Provincia o día 13 de decembro
deste ano, unha vez que se presentou toda a documentación administrativa requerida aos 3 gañadores, pois tramitarase o pago destes premios. O igual que no ano anterior, e para difundir estas fotografías, no ano 2022 vaise a organizar por parte do Servicio de Medio Ambiente a exposición virtual deste 7º concurso, a que ademais se vai a poder acceder desde a web da Deputación, ademais de que se vai a difundir a través das redes sociais. Esta é unha finalidade importante, máis alá de fomentar a participación no concurso. É importante tamén que se difunda a paisaxe e o coñecemento, e iso se fai a través tamén da publicación en distintas redes e na propia web destas fotografías que, a verdade, ano tras ano nos sorprenden, porque coñecemos ben a paisaxe e o territorio, pero é outra forma de amosalo, e cada artista o ve a través dos seus ollos e non o amosa, o cal tamén é de agradecer. Nalgúnha ocasión tamén estas fotografías foron solicitadas para publicación, sempre co consentimento dos autores, pois sempre que nos solicitan colaboración a prestamos. Ben, pois dada conta desta cuestión, tamén vos damos conta da liña de subvencións a que se refería fai un momento Luís Reija, o responsable da área de Medio Ambiente, unhas subvencións en concorrencia competitiva que se crearon precisamente para as entidades en ánimo de lucro, para que poidades desenvolver proxectos e poñer en valor o patrimonio natural, cultural e paisaxístico da reserva da biosfera. Como sabedes, esta foi unha primeira experiencia, nunca antes se fixera na área de medio ambiente, e aí tamén lle quero agradecer o traballo e o esforzo á área e a implicación a José Luis Raposo, que me parece que foi sinceramente unha boa iniciativa, porque equilibra a oportunidade de participar e de desarrollar actividades para calquera colectivo, e iso sempre é importante. Por dicilo, de algún xeito democratiza a participación dos diferentes colectivos. E como xa dicíamos o ano pasado, por este mes, a Deputación convocounas por primeira vez, e a partir de aí, o día 25 do mes 6 de xuño deste ano, do 2021, a Xunta de Goberno aprobou as bases para eses modelos e tamén os modelos de solicitude que eran os que iban a rexir esa concurrencia competitiva. Logo, a Xunta de Goberno, o 13 de agosto, aprobou a resolución provisional de concesión trazme unha botellina de auga, María, de concesión de subvencións e tamén a desestimación. Foi unha galleta que comín fai un pouco, seguro. A desestimación daquelas que non cumplían con todos os requisitos. En concreto, falamos dunha subvención da Asociación Rurancares, que solicitou tamén o decaimento da súa propia solicitude. Finalmente, a Xunta de Goberno, xa en outubro, o día 1, aprobou a resolución definitiva. O total que sumaban todas esas axudas eran 38.000 euros para a liña 10.3, que é a da Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. Vos digo cales foron e... Sí, bueno, pois tedelas aquí no cadro para que poidades velas. De todas formas, todo isto saiu publicado no Boletín Oficial da Provincia, o sea que é accesible para calquera cidadán que quera acceder a esta documentación e ter coñecemento destas aportacións. Non houbo alegacións no seu momento á resolución provisional, pero si se presentaron escritos por parte da Asociación Galega de Custodia do Territorio, da Asociación O Teixeiro, da Asociación Teitos de Piornedo e tamén da Asociación A Cambela, solicitando que puidese reformularse os proxectos presentados de acordo coas subvencións concedidos. E, en fin, unha vez que se estudiaron os escritos por parte do Servicio de Medio Ambiente, pero tamén por parte do Servicio de Contratación e Fomento desta Casa, que ten moito que ver na resolución das subvencións, ao igual que o Servicio de Intervención na parte de fiscalización, pois o que se acordou, como xa saberedes os que representades a estes colectivos,
foi denegalo. Por qué? Pois porque non estaba contemplado nas bases da propia convocatoria a posibilidade de modificar o proxecto inicial. É dicir, non se podía pedir para unha cousa e logo executar outra completamente diferente da que se presentara para o procedimento de concorrencia competitiva. A cuestión é clara. Se valora un proxecto e con esa valoración se asigna unha cantidade económica. Se cambiades o proxecto, a valoración vai a ser diferente en relación con esas bases e, polo tanto, a aportación económica tamén, o cual influiría no total. Polo tanto, non podía facerse así. E despois tamén había outra cuestión que é a obriga das entidades beneficiarias a realizar as actividades que fundamentan a concesión das subvencións. Esas actividades son, vostedes a obriga de realizalas para poder recibir a subvención, e esas actividades son as que constan precisamente no proxecto ou na memoria que se achega coa documentación inicial para solicitar e ca que se valora e se concede a subvención e, polo tanto, tamén a súa cuantía. Polo tanto, nese sentido foi no que se denegaron ou nos atenderon, porque non é unha denegación expresa como tal, esas solicitudes que facíades por correo electrónico. E, por último, tamén damos conta das renuncias que presentaron ata o momento as entidades que resultaron beneficiarias, é dicir, que recibiron a subvención, teñen a resolución de que teñen concedida a subvención, pero por diferentes motivos non van a poder executar as actividades. Estas son a Asociación Cultural O Teixeiro, porque non podía afrontar a cofinanciación do proxecto. Sabedes que as subvencións sempre teñen unha parte obrigatoria de cofinanciación, creo que estamos no 5%. Isto non sempre depende dunha vontade política, sino que atende a outras cuestións como nos determinan en intervención, e a veces isto ten variado dunha anualidade para outra, pero procuramos sempre que sexa un 5%, porque nos parece que poñendo ese mínimo é máis fácil que se poida asumir a parte obligatoria que teñen que poñer os colectivos. E renunciou tamén a Asociación Galega de Custodia do Territorio, neste caso por problemas de organización e xestión da entidade. O sea que foron esas dúas. Logo, das entidades beneficiarias, pois algunhas presentadas, das que hoxe se presentaron na reunión, non sei se algún ten interés en presentar o propio proxecto, senón eu o que vos podemos propoñer, e nos parece ademais que sería interesante, era realizar unha xornada no ano 2022 no que se poidan presentar e poñer en común todas as actividades que se van ou que se desenvolven con cargo a estas subvencións, máis que o mellor presentalas simplemente aquí, neste foro que é máis pechado, pois que podamos facer unha xornada divulgativa na que poida participar máis xente, vos tamén vos poidades pois achegar máis ao público, non? Facendo esa presentación de actividades. E ao mesmo tempo, pois tamén de alguna forma se dé conta de que tiveron o seu éxito, da participación que houbo e demais. Remato xa e vos paso a palabra en relación con estas cuestións que estamos falando, dicíndovos que para o ano que ven temos aprobado inicialmente no pleno do pasado 30 de novembro os orzamentos para o ano que ven. Digo aprobación inicial porque ata que se consoliden coa aprobación definitiva, pois non os teremos en vigor para poder aplicalos, pero nesa aprobación inicial xa se contempla a mesma dotación orzamentaria que no ano 2021 para realizar unha nova convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva para a Reserva da Biosfera, na que vos estades, na dos Ancares Lucenses, contando con 38.000 euros. Eu aí tamén quixera agradecer o esforzo que fai a área, porque tendo en conta que o orzamento da Diputación para este tipo de cuestións non se ampliou, non tivemos ingresos extras para entendernos para desenvolver actividades no ano que ven, as deputacións como entidades locais de momento non empezamos a recibir fondos extraordinarios, pois nin para a loita contra a COVID, nin para a recuperación, nin de outro tipo. Polo tanto, a área de Medio Ambiente, con José Luis á cabeza, decidiu continuar priorizando esta cuestión, mantendo a mesma aportación
que na anualidade anterior e, ademais, co compromiso que eles manifestan de comenzar os trámites administrativos para poñer en marcha a liña de subvencións pois con axilidade no próximo ano, do que estaredes puntualmente informados a través dos propios xestores da reserva. E esa era o anuncio que José Luis pedía que tamén se fixera para que o teñades en conta, o sea, que estas subvencións siguen adiante, en principio pola mesma cantidade, porque non hai máis dotación económica no orzamento. Había que levantaban 2 persoas a man e vos paso a palabra, si en relación con este punto, se non o deixamos para o final, vale? Nada, bons días. Nada, eu simplemente quería, en primeiro lugar, felicitar por esta iniciativa e este esforzo económico que supuxo o esforzo de sacar adiante esta iniciativa, desta convocatoria de axudas. E quería facer unha reflexión, porque nós sufrimos un pouco desde o punto de vista constructivo, desde tendo en conta que a mí me parece fenomenal a convocatoria e que digo que felicito a área. Eu creo que o que debemos intentar con esta liña de axudas sempre que señan o máis útiles posibles para as entidades. E entón, eu poño o noso caso, e tamén, por exemplo, están aquí as compañeiras do Teixeiro, que pois pasou o mesmo, que entendemos que nós fomos unha das persoas que fixemos esa alegación ou ese escrito. Entendemos que, non digo que non seña correcto o actuar, senón que non beneficia ao interés das entidades ou poder facer actividades, porque si ti pides un orzamento, como pasou, por exemplo, o caso concreto, por exemplo, aquí das compañeras de Teixeiro, de 10.000 euros para unha inversión, para facer unha obra, e tienes unha entidade pequena que non ten ese recurso e só contas con que tens que facer o 5% de gasto, cando a ti che dan a mitade do orzamento que ti das e che piden justificar o 100%, non estás cofinanciando o 5%, estás cofinanciando case o 60%. Entonces, eso fai que ti tienes que renunciar á axuda. Entonces, non é útil. E non digo que, por eso digo que habría que buscar unha forma na que puidéramos, digamos, executar eso con esa financiación do 5% e co cartos que se nos aportan. Por eso dicíamos o de facer, como dicíamos, esa, volver a, non sei a palabra, redefinir o proxecto, pero que non era redefinir, facer outra cosa distinta, senón é que se ti que vas facer unha charla en 5 concellos, pois faralo en 3, porque non tes o orzamento para facelo en os 5, pero a filosofía e todo o que é o seto da axudas continúa igual. E son moitas líneas de axudas se contempla ese tipo de cuestións. Eu digo, desde o punto de vista de facelo todo máis fácil para as entidades e que poda ser aproveitado, sempre desde o punto de vista constructivo. Xa digo que contentísimos con este tipo de axudas e farían falta máis, está moi ben, pero creemos que hai cuestións que se poderían mellorar para que foran máis útiles para as entidades, porque sei que houve outras entidades que se viron no mesmo problema, que ao final acabaron facéndoas, pero moitas veces somos entidades pequenas que non temos ese presuposto e a veces toca renunciar se non se dá esa facilidade. Vou ir contestando por partes, se vos parece, e logo Andrea tamén se quere aclarar algo ao respecto. Eu entendo perfectamente o que dis, claro que entendo. Sabes o que sucede? Que eso non é unha concurrencia competitiva. Eso que ti probós é outro tipo de axuda, que seguramente moitos de vós coñeceredes, porque se chaman axudas excepcionales, que son finalistas, porque xa se sabe que cantidade se vai a dar para unha actuación concreta. Pero esta non é a situación real dunhas subvencións en concurrencia. En concurrencia, vos presentades unhas propostas para realizar unhas actividades, pero a administración, para entendernos todos, non está obligada a soportar un porcentaxe, senón a dar unha achega.
para colaborar con esas actividades. É diferente, é dicir, en realidade, os colectivos terían que estar capacitados para facer as actividades conten coa subvención ou non. Eu xa sei que isto é imposible, non moi difícil, imposible. Pero os colectivos teñen que ter, ou deberían de ter, financiación propia. Como? Pois, da forma que sexa. Isto non é así, a realidade non é así. Por eso se chegan a sacar estas liñas de concurrencia. Claro, se vos botades contas dos colectivos que sodes no conxunto da reserva e os cartos dos que podemos dispoñer nestas anualidades, ou galla nun futuro poidamos multiplicalos, o certo é que hai que axustar con certo criterio organizativo tamén o que pedimos. Poño un exemplo, que non ten nada que ver con estas subvencións. Se queres arranxar unha casa, pretendes arranxala na súa totalidade e pides unha subvención, unha axuda para todo, para o proxecto, para a construcción, das modificacións que sexa, e logo recibes unha subvención que só che dá para cambiar as portas e as ventanas, tes un problema, porque tes que xustificar a totalidade. Eu creo que hai que ser realistas e adaptarse ás circunstancias reais, é dicir, facer aquelo que realmente se pode cubrir, contando con que, ao mellor, me chega unha aportación económica. Non sei se me estou explicando. Se ti pides para facer en 5 concellos e sabes que che costa 10.000 euros, ao mellor sabes que non podes facer a totalidade das actividades, porque a túa asociación non ten 10.000 euros, pero que podes recibir a axuda ou non. Se ti pides para facer 2 actividades, ao mellor contas coa posibilidade de facelas desde a asociación, e a maiores tes unha axuda económica para facelas, co cual queda un remanente na propia entidade. Nos, o que non podemos é, porque non se pode facer legalmente tampouco, dar axudas para a totalidade. Se fixéramos eso, tería outro nome e non funcionaría. Vale? Sí. Logo está o tema do 5%. O 5% é por lei, non é para vos, nin para esta concurrencia, é para todo. E digo, é o 5%, porque pode ser o 20%, o 25, ou o 30, ou o 50, como sucede con outras liñas que sacan outras administracións noutros lugares. Aquí facemos o esforzo porque coñecemos a situación real e porque a situación económica da Deputación é saneada e nos permite chegar a que aportedes solo o 5%. Pero se a situación de saneamento económico desta institución non fora exactamente a que ao mellor non podíamos nin chegar a eso, tiñamos que sacar unha liña na que a aportación fora superior. Eu creo que hai que apostar por proxectos adaptados á realidade. Se sabedes que sale unha liña de 38.000 euros e que é concurrencia competitiva, iso quere decir que a totalidade dos cartos, como se foran 1 millón de euros, é igual. A totalidade dos cartos se van a repartir entre todas as entidades que soliciten en base a uns criterios obxectivos. E va a tocar a tanto por entidade. Non é que se vayan a excluir entidades. Excluiránse se non chega a economía, pero non por quedar fora. Logo, é lóxico pensar que unha entidade do total que hai non vai a poder recibir os 10.000 euros íntegros. Hai moitas convocatorias de axuda a nivel estatal e outro tipo de convocatorias que che permiten esa reformulación e son de concurrencia competitiva. Perdona que te interrumpa, pero non o podemos facer polo que expliquei antes, porque mira, se vos presentades este proxecto ten unha valoración X, pero o proxecto de aí, de ali, de ali e de ali tamén ten unha valoración. En base a esa valoración que se fai, se asigna unha cantidade económica polos criterios obxectivos das propias bases, non é un invento extraño. E ese reparto económico faise en función dos puntos aos que chega cada un. Se vos modificades a finalidade, cambiando o proxecto, a valoración inicial do voso proxecto sería diferente. Chegaríades a esa cantidade ou non. Pero é que iso, ademais, influiría no do lado que tamén pediu unha subvención.
Eu sei que hai outros tipos de convocatorias, pero estas convocatorias non se pode facer porque estaríamos, cada vez que un quixera cambiar inicialmente o proxecto, estaríamos volvendo ao punto de partida. E iso non se pode tramitar, é inviable completamente. Outra cousa é, bueno, pois outro tipo de proxectos, outras modalidades, pero estas son así. Poño un exemplo de subvencións que levan moitísimos anos funcionando nesta casa, de concurrencia competitiva tamén, que seguro que conocedes porque a maioría de vós sodes entidades culturais, as de Cultura, da Diputación de Lugo. As de Cultura funcionan do mesmo xeito. Se ti pides para un concerto, logo non podes facer un magosto. Me explico? Gastar 100.000 euros, gastar 25. Pero é que o proxecto que valoramos foi o de 100.000, por eso recibiches a puntuación que recibiches. Para eso, non, é que eso é pura lógica. Se ti presentas un proxecto para fabricar esta botella, ese proxecto puntúa en base ao diseño, aos materiales, o conxunto da fabricación da botella, incluso a meterlle auga dentro. Claro, se este proxecto costa 10 e logo che chega unha subvención de 1 e nos dis, mira, é que eu con un solo podo facer o corcho. Logo non me podes pedir para un proxecto completo, porque que o teu colectivo ten que ser autosuficiente e, ademais, ten que ser unha cuestión que vos poidades asumir con independencia de que se reciba a subvención ou non. Isto funciona así. Eu xa sei que para vos é complicado, pero realmente a fórmula de funcionamento é esta. E, dende logo, estaríamos entrando nunha cuestión, eu me atrevo a decir, ilegal, completamente, se nos retrotraéramos. Sí. Ao inicio, espérate que te acabo de explicar, ao inicio, con un proxecto diferente completamente, que conta cunha valoración distinta, cunhos obxectivos distintos, porque eu, se son o colectivo do lado, o primeiro que fago é denunciar a entidade, porque ao mellor me estou perxudicando. Porque se valora mellor outra cuestión. Non é dar cartos e xa está, se só fora eso, pero é que hai unhas cuestións legales que hai que cumplir. Non se trata de que teñades 3.000, 2.000, 1.500, non se trata de eso, trátase de valorar proxectos e que eses proxectos valorados reciban unha asignación económica polo que son, polo que representan, obxectivamente. Obxectivamente, claro, se nos vamos moi altos e logo non se pode cubrir, eso tamén lle pasa aos empresarios. O mellor queren facer un proxecto e o banco non lles dá os cartos e a Xunta non lles dá a subvención, pero que isto funciona así, non podemos cambiarvos a finalidade, porque a valoración inicial, a puntuación inicial, sería diferente. Polo tanto, a asignación económica que recibiríades tamén sería distinta. E iso non só é en favor ou en perxuicio de quen solicita o cambio, sino que lle afecta ao conxunto do resto que pediu as subvencións. Eu creo que, bueno, non sei se Andrea quere aclarar algo máis, pero a realidade é esa. É un tema xa que temos xa temos falado, moi debatido. Que eu vexo claro, que eu vexo a vosa argumento, entendo o vosso argumento, pero que haxa unha dinámica de traballo de subvencións nun sitio non quer decir que a lei non permita melloralo ou cambialo para que seña máis útil. Pero mira, sabes o que pasa? A lei de subvencións o permite e hai outra liña, hai outras subvencións que se adaptan á lei de subvencións. Pero perdona que te interrumpa, para non darlle moitas voltas a este tema. As liñas de concurrencia competitiva son así. E cumplimos estrictamente co que está na lei. Contamos cos informes técnicos que nos avalan. E non podemos facelo de outro xeito, porque senón estaríamos incurrindo noutras cuestións. E, dende logo, dende esta institución, o que vamos a velar é sempre polos nosos intereses como institución, non como persoas, pero sí como institución, empezando polos técnicos, que son os primeiros que teñen que facelos, pero tamén pola legalidade de cada proceso que se faga en beneficio voso. Iso é algo evidente. E máis en estas cuestións que van dirixidas nin siquiera ao conxunto do territorio provincial. Van dirixidas a uns territorios que están conformando as reservas. Hai outros modelos? Sí, claro que hai outros modelos, pero estas subvencións en concurrencia competitiva, con valoración obxectiva, para determinar as aportacións económicas, teñen un camiño que é este, que é o camiño legal. Eu insisto, mirade o que debedes de facer á hora de solicitalas, porque o que non se pode ir por enriba das posibilidades de cada un, e o digo abertamente. Eu non podo pretender comprarme un coche se non teño cartos para facelo, máis alá de que logo me den unha subvención porque é eléctrico ou non, terei que mirar se o podo pagar ou non. E isto é unha cousa parecida.
Nese sentido, no que as asociacións teñen que valorar o que poden facer e o que non, contando coas aportacións que poidan chegar non só da Diputación, porque que estas subvencións, se non estou equivocada, son compatibles con outras, que non todas o son tampouco. Neste caso, sí, son compatibles con outras subvencións que poidan vir de outras administracións, que tamén é algo que tedes que valorar. A veces non podemos cubrir todo dende unha sola entidade ou administración pública. E Andrea, perdona que te interrumpimos. Nada, solamente indicar que efectivamente nas bases este ano, que foi o primeiro año que as aprobamos, puxemos, porque non sabíamos cantas asociacións ibades presentarvos, un máximo de 10.000 euros por proxecto. Ben é certo que, sabendo xa as regras do xogo, que hai 11 proxectos presentados, para o ano que ven, o millor, o máximo dos proxectos que se poidan presentar, pois pode ser 5.000 euros. E tamén, que ademais o fixemos con toda a boa intención do mundo, como dice Pilar, seguindo, porque non só é cumplir a lei, é cumplir tamén o propio regulamento de subvencións que temos na Deputación de Lugo, que impide, que non contempla o tema da reformulación, vale? Poderíamos coller outra forma de valorar as solicitudes, que sería primeiro proxecto co máximo de puntos, o 100% de subvención. Segundo, terceiro, carto. O carto proxecto, non temos máis cartos. O resto non se financia. Parecíanos máis xusto repartir os cartos disponibles entre todas as asociacións que estades traballando moito na reserva da biosfera, vale? Esos foron os criterios que seguimos, nada máis. Agora vamos, partindo tamén desa cuestión que di Andrea, dicir que eso se fai así porque estamos dirixíndonos a un territorio limitado da provincia. Non é o mesmo que cando sacas outro tipo de axudas que salen pois para total do territorio, non? Isto tamén influe. E logo, o tema dos máximos está sempre aí. Podemos poñer de máximo 3.000 e que haxa unha concurrencia tan amplia que non poidamos dar como máximo máis de 3.000. Eu non sei se todos tedes claro como funciona a concurrencia competitiva, pero para min é moi doado de explicar. Hai unha serie de puntuacións que son obxectivas, vale? Iso tedelo nas bases, sabedes o que puntúa de tanto a tanto. En función deso se adquire unha serie de puntos. Temos un máximo de cartos consignados. Eses cartos repártense entre a totalidade dos puntos e a cada un asígnase o que lle corresponde pola puntuación obtida. E non ten máis, é que simplemente é eso. Se reformulamos, como ti dis, volvemos ao inicio. Se facemos esa reformulación, temos que volver a valorar desde o principio e iso non o podemos facer. Non se pode facer. E a cuestión está clara, polo que está dicindo Andrea. Esta casa, ademais de ter as limitacións legais que temos todos, nesta casa non nos permiten a reformulación, pero nin para estas, nin para outras. Veredes que non salen ningunas bases publicadas que permitan a reformulación de proxectos, pero que tamén nos parece que é unha cuestión que equilibra, porque senón o que facemos interesadamente, como colectivos, e entenderíamos que se fixera, porque é lexítimo, se o permitimos, é que eu presento un proxecto. Pero é que non me dan o que quero. Pois presento outro adaptado á cantidade económica. E puntúanmo exactamente igual que outro que valía 3 veces máis. Non parece lóxico, non? Entonces, por eso se fai así tamén. E está reglado na nosa legislación interna, chamémoslle así, que é o regulamento que temos na casa. Había por aí levantada alguna man máis, sí? A ver, eu son da Asociación Cultural O Teixeiro, como decía Óscar. Entonces, nos solicitamos unha subvención para amaño do camiño que vai de Piornedo a Mustallar, porque nestes momentos está moi mal. Si hai que facer un rescate, se non ven o helicóptero, a persona morre arriba na braña, é un camín que está moi transitado. Se hai un incendio no Mustallar, as motos bombas non chegan. Entonces parecíanos primordial e é urxente arreglar este camiño. Cando nós fixemos a solicitud, claro, mover ali, nos queríamos unha cousa, un amaño moi pequeniño,
quero decir, non facer un gran camín, porque iso non o queremos que sea unha cousa pois acorde co medio no que estamos, que é Piornedo. Entonces vimos que o máximo que podíamos solicitar era 10.000 euros. E nas bases, en ningún momento nos vimos que tiñamos que executar toda a obra. Nas bases non aparecía. Entonces, nós sabíamos que non nos iban a dar todos 10.000 euros porque sabíamos o presuposto que había. Entonces, todo isto razonábalo na reunión cando fixemos o proxecto. Nos puxemos hasta Campo Redondo, un trozo que non é nin a mitad de subir a Mustallar. Dixemos, bueno, pois se non nos chega, se non nos van dar todo, non chegamos hasta o Mustallar, pois chegamos hasta, ou non chegamos a Campo Redondo, chegamos hasta Chao Grande, e a idea nosa é ir pouquín a pouco amañando ese camín. Entonces, claro, con todos os problemas que tiñamos, asumimos o 5%. O que non podemos asumir é o 65% que ten de financiación propia, que é financiación propia. E referente a subvencións de concurrencia competitiva, eu manexo, no meu traballo, nos funcionamos con subvencións. Subvencións que veñen con fondos europeos. E tamén de concurrencia competitiva, unha vez ao ano. Entonces, nos solicitamos un proxecto, pedimos ese presuposto, eles basanse nunha puntuación, e despois dannos unhos cartos, dannos menos. Nos non queremos máis do que nos corresponde, non. Entonces, a nos permítesenos. Non é facer outro proxecto, é simplemente adaptar o proxecto aos cartos que temos. Facemos unha reformulación que non pasa a outra puntuación, senón dicimoslle, vos dadenos 10.000 euros, con isto é o que podemos facer. E iso é así. No único sitio que non é aquí. Xa, porque nós temos un regulamento interno propio de funcionamento. Claro, pero que nos viste. Pero entonces haber recollido ese punto. No, mira, mira. Cando vos presentades a solicitude, presentades unha memoria ou un proxecto, verdad? Bueno, pois a subvención dase para esa memoria ou ese proxecto. Se vos queredes executar outra cuestión diferente, tedes que presentar unha memoria ou un proxecto distinto. O que non podedes é adaptar a memoria ou o proxecto en función do interese económico cando se vos di os cartos que ides a ter. Por qué? Porque eso o modifica. Eso sería unha cuestión distinta ao que ti estás planteando. E o noso regulamento interno, tal e como temos hoxe en día, a concorrencia competitiva desta casa non nos lo permite. Porque entonces faríamos unha distribución de cartos para que cada un faga o que queira. Pero iso non é unha concurrencia valorada obxectivamente. Porque vos sabedes que é o que se vai a valorar cando solicitades a subvención, porque facedes a memoria adaptada a eses criterios de valoración, entendo eu, para intentar obter a máxima puntuación e así ter o maior beneficio económico posible. Pois esas son as subvencións que temos aquí. Se vos queredes executar ese camiño e non tedes o suficiente para poder facelo, non pidades para a totalidade do camiño, porque que vos teríades que dispoñer, claro, teríades que dispoñer económicamente da totalidade dos cartos, porque non sabedes siquiera se ides a recibir a subvención ou non. E que partimos dunha base distinta. Vos partides da base de que en función do que me dan eu fago, pero nós partimos dunha base distinta. As nosas subvencións non son para eso. As nosas subvencións van en base a unha solicitude. É distinto. É distinto. Entonces, eu o que vos recomendo é que vallades pouco a pouco, como maior beneficio para vos, porque esa outra posibilidade que estades planteando aquí non existe. Non hai. Eu xa sei que hai outras concurrencias, hai outros modelos, Europa ten a súa normativa, o Estado ten a súa normativa e nós temos a propia. E si facemos alusión. Por que? Porque vos pedides un proxecto para o que solicitades se vos puntúe para recibir financiación. A mí non me podedes, a mí non, a institución non se lle pode presentar un proxecto que vos dixen antes para facer esta botella de auga completa e logo, como non me chegan os cartos para facela, a modifico, adapto a cantidade que me dan e fago só o tapón ou fago a etiqueta. Non funciona así, eso é... Fais unha botelliña máis pequena.
Pero non vale, porque non é esta botella, é outra. Entonces está influindo ao do lado que pediu para outro proxecto. Eu entendo que decides, pero nós non podemos facelo así. Estaríamos incurrindo nunha ilegalidade manifesta se nos retrotraéramos, se estivéramos iniciando desde novo. E eu insisto, eu son o colectivo do lado, creo que tardaría pouco tempo en estar reclamando para min o que outros están levando. Nós non estamos pedindo que se nos reformule só no noso. Sí, estades pedindo. Non. Outras entidades que están na mesma situación que reformulen tamén o seu. Pero eso non pode ser, muller, porque entonces estamos sempre na mesma convocatoria, iniciando. E cando vos demos... Sí, eso é outra... Eso non funciona así. Outra cousa que dixéramos, temos 40.000 euros entre 50 colectivos, a como tocades? A tanto. Pero non funciona así, as subvencións non son así. Hai que presentar unha memoria, un proxecto, e valórase. Xa sei que é difícil, pero é o modelo que temos. Por iso eu digo que non hai que ir a máximos, hai que ir ao que podemos facer realmente nas asociacións. As subvencións, como sempre, son para os que teñen cartos. Non, para os que teñen cartos non. É que vos tamén tedes a obligación de funcionar sin financiamento. Outra cousa é que as administracións públicas queiramos estar aí. Isto tamén é así. Non, para os que teñen cartos e para os que non os teñen. E presentan proxectos, pero na medida en que se poden facer eficaces. O que non podemos é reformular cada vez que que é inviable. É inviable e, además, para min é ilegal a todas luces facelo. Vamos a alargar máis isto, creo que eu só quería facer esta reflexión e, como dice Óscar, agradecer que desde aquí se acorde dos colectivos pequeniños que son os que están no rural e nada máis. Moi ben, pois moitas gracias pola aportación e tiñamos outro turno máis. Non se oi. Sí? Bueno, nada, primeiro, como os compañeros, felicitar por esta liña de axudas que nos parece moi beneficiosa para as entidades que formamos parte do órgano de participación. E dito isto, quería comentar que, tendo en conta o esforzo que se fai desde a área de medio ambiente por facer todo este tipo de documentación técnica para estas subvencións, solicitar que na medida posible se saquen canto antes. Pensamos que se sacan pronto os proxectos que se desenvolvan poden ser moito máis interesantes, máis ambiciosos e pensamos que bon para a reserva, para o órgano de participación e para as propias entidades. Nada máis que iso. Ben, pois nesa liña estamos, en sacalas canto antes para poder axudicalas. Bueno, pois recollidas as vosas aportacións, pasamos ao seguinte punto, que é unha dación de conta dos fondos do Mecanismo Europeo da Recuperación, Transformación e Resiliencia para as reservas da biosfera de Galicia. Sí, iballe pedir a Andrea, porque é un pouquiño extenso, que o resuma, porque sobre isto iremos avanzando, como con todo o que ten relación cos fondos europeos que se están achegando, e nos fai un pequeno resumen, Andrea, para que sepade sobre todo de que se trata e logo pois xa iremos avanzando. Imos ver, este verano, en xullo de 2021, a Conferencia Sectorial de Medio Ambiente ratificou un reparto por comunidades autónomas dun total de 500.000 euros do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, que son os fondos PRTR. E, ademais, por primeira vez, incluíu unha liña específica dotada con 50 millóns de euros para as 53 reservas da biosfera declaradas en España. Dentro dese reparto, o Consello de Xestores tamén participou nos indicadores e nos factores que ian ter en conta para ese reparto de 50 millóns de euros. Finalmente, a Comunidade Autónoma Galega recibiu case 6 millóns e medio, que significa case o 13% dos fondos estatais viñeron para Galicia, para 7 reservas da biosfera declaradas. Terras do Miño, Ancares lucenses, xestionadas por la Deputación, Mariñas coruñesas, área de Allariz, e logo, para xestionadas pola Xunta, Río Eos, Coseterras de Burón, tamén na provincia de Lugo, Ribeira Sacra e Serras do Oribio de Courel, que se declarou recentemente,
e penso que xa está, ninguna máis. Vale. O tema é que agora a Xunta de Galicia ten que ver como reparte eses cartos. Vale? Entón, o que imos é que é moi importante tanto para os órganos xestores como para os concellos e as entidades e asociacións que traballedes na Reserva da Biosfera. O tema é que a Xunta de Galicia de aquí ata verán de 2022 ten que repartir eses case 6,5 millóns de euros entre as 7 reservas da biosfera. Vale? Que van facer? Isto anunciou a Conselleira de Medio Ambiente o pasado 1 de decembro que tivemos aquí a inauguración da exposición da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia. Vale? E hai unha nota de prensa da Xunta de Galicia onde está todo isto. A metade do orzamento, 3,2 millóns de euros, se destinará a axudas para os 86 concellos incluídos nalguna das 7 reservas da biosfera e tamén para entidades sociais, ambientais e montes veciñais nestes municipios. 3,2 millóns de euros. E, ademais, a Xunta resérvase para as reservas da biosfera que les xestionan como xestores 1,3 millóns de euros e logo para as 3 que non xestiona, que son Terras do Miño, 4, Terras do Miño, Ancares Lucenses, Allariz e Mariñas Coruñesas, teremos unha orde de axudas ao que podemos concorrer nós de 1,85 millóns de euros. Vale? Entón, a Xunta está tramitando as convocatorias, xa está co tema das bases. Nos, en canto teñamos alguna noticia, somos os primeiros interesados en que tanto os concellos como as asociacións, entidades, poidades concorrer. Os iremos informando de todas as novidades que teñamos. Supoño que ao longo do mes de xaneiro ou febreiro poderemos facer unha reunión informativa para plantexar tamén proxectos que se poidan facer dentro do territorio. Os que poidamos propoñernos como xestores e os que poidades propoñer vos como concellos ou como entidades. Vale? Pero pensar que de aquí a maio, xuño, estarán esas convocatorias, seguro, aprobadas e publicadas no DOGA. Vale? Intentaremos, dende a nosa parte, axudarvos no que podamos para intentar captar o maior número de fondos para a Reserva de Ancares. Vale? Continuamos. Óscar. Perdón. Nos, pero isto xa non é cousa da Xunta de Galicia, é a nivel nacional. As comunidades autónomas que teñen reservas da biosfera que non están xestionadas pola comunidade autónoma teñen que facer unha concurrencia competitiva. Pedimos todas as reservas que non dependemos da Xunta que fora unha adxudicación directa en función dese reparto que se fixo estatal. Ben é certo tamén que a Xunta respetou ese reparto. O que nos debería tocar a cada unha está neses 1,85 millóns de euros, vale? Pero temos que concurrir, non nos queda outra, vale? Penso que vai ser, unha mesma convocatoria con dúas liñas, unha para entidades locais e outra para entidades, vale? Descoñezo o reparto que van facer entre unha liña e outra, non o sei. En todo caso, cando saian as convocatorias xa teredes a información. Ben, pasamos ao punto seguinte, non por nada, pero que ás 4 da tarde temos a outra reserva, polo tanto, temos que axilizar un pouquiño. No medio temos o órgano reitor. A dación de conta dos procedementos de avaliación ambiental de parques eólicos na reserva da biosfera, da que nos dá conta tamén resumidamente Andrea dende Medio Ambiente. Imos ver, nesta anualidade de 2021, todos o sabedes, tivemos unha avalancha de solicitudes de informe, de participación en procedementos ambientais de parques eólicos nos territorios de Ancares, moito máis en Terras do Miño. Isto non é unha causística exclusiva de Galicia, a nivel nacional todas as reservas da biosfera están igual. Creouse un grupo de traballo no que participamos 12 reservas da biosfera españolas, entre elas Ancares Lucenses e Terras do Miño. En ese grupo de traballo trasladamos ao secretario do programa MAP a nivel internacional unha carta con esta preocupación para que valorasen unha relectura e nos dixeran como tiñamos que interpretar
o marco estatutario da Rede Mundial das Reservas da Biosfera. Vos leo simplemente unha liña do que poñíamos nesa carta, que compartindo a extrema preocupación polo desequilibrio atmosférico, queremos trasladar a preocupación nas reservas da biosfera españolas ante a avalancha de peticións de ubicacións de parques eólicos ou plantas fotovoltaicas no chan nos nosos territorios nos últimos meses. E pedíamos que se fixese unha actualización do que ese marco estatutario do ano 1995 da Estrategia de Sevilla dicía, que era determinar, por unha parte, cales son os intereses das diferentes partes interesadas e integralas aos procesos de planificación e adopción de decisións na administración e o emprego da reserva da biosfera. Por outra banda, realizar unha avaliación dos produtos naturais e os servizos das reservas e, sobre esa base, promover medios ecolóxicamente sanos e económicamente viables de extraer beneficios para as poboacións locais. Porque as reservas da biosfera deben representar outro xeito de ordenar os recursos territoriais, repartir localmente beneficios polo uso de recursos naturais e priorizar o respecto á natureza circundante da que somos parte. Ben, todo este tema, ese grupo de traballo o comentou no Consello Anual de Xestores e o propio Consello de Xestores o presentou o Comité Español do Programa MAP, que finalmente, entre o que propuxemos nós e outras incidencias que había abertas en reservas da biosfera, por exemplo, neste caso, o Sindicato Labrego Galego presentara esa incidencia en Madrid, acordouse finalmente que o Consello Científico realizase un estudo sobre a viabilidade das instalacións eólicas, fotovoltaicas e termosolares, incluída a repotenciación e infraestructuras asociadas nos territorios declarados reserva da biosfera. Este foi un acordo de setembro. Estamos á espera da resolución do Consello Científico para ternos os nosos informes e as nosas conclusións. Vale? Sí. Onte o Sindicato Labrego Galego rexistrou unha solicitude que é exactamente o que a compañera está do que estás falando ahora mismo. O que se solicita en este escrito é que este órgano lle dirixa ao órgano xestor a solicitude de que intente formar parte en este estudio, en este informe que vai a facer o Comité Español do MBA do UNESCO. E tamén que este órgano de participación faga unha comunicación sobre o posicionamento que ten en este tema. Bueno, moi brevemente, porque en realidade este punto é unha dación de conta e o que ti estás formulando é un rogo que teria que ir ao final, pero así xa abordamos agora. Primeiramente, o escrito entrou por rexistro, nós coñecémolo hoxe a primeira hora da mañá. Non di exactamente o que ti estás dicindo, di bastantes cousas máis. E en relación ao mesmo, Andrea tamén a continuación nos pode aclarar algún termo, pero en todo caso está en marcha o mecanismo para elaborar ese informe. Creemos que o máis prudente é deixar traballar, ver os resultados do informe. En función deso tamén poderemos tomar unha mellor posición, sen dúbida. Eu non teño motivo, supoño que ningún de vos tampouco, para desconfiar de que ese informe se vaya a facer de parte de ninguén, todo o contrario. Creo tamén que formar parte da comisión informadora, dende que xa está traballando, non ten moita lóxica agora mesmo, que era o que ti estabas apuntando. De todas formas, non sei se o resto das persoas teñen acceso ao mesmo ou non, non é fácil, porque xa digo, nós vímolo a primeira hora da mañá. De todas formas, a min si me consta que o Servicio de Medio Ambiente está moi pendiente de todo isto, se está encima, non é unha cuestión, unha reivindicación para min, e desde o meu humilde punto de vista imprescindible, porque o seguimento estáse facendo e se está en contacto con eles e se está informando ou se informará de cualquera cuestión que nos pidan. Tamén propoñede solicitar unha moratoria á Administración galega a hora de emitir as declaracións de impacto ambiental sobre os proxectos que están en tramitación. Bueno, eu creo que en todo caso se pode valorar.
pero participar activamente na realización do estudio desde que o está facendo, que non está facendo desde aquí, eu, sinceramente, non lle vexo moita lógica. E logo tamén pedides que se faga unha difusión dun comunicado oficial. Estas reunións son para o que son, se sacan publicacións despois da celebración de cada unha delas, e en todo caso aquí somos moitos os integrantes e supoño que sin coñecer o informe pormenorizadamente, a lo menos nós non estamos dispostos a facer manifestacións públicas ao respecto mentras non coñecemos o resultado do informe. Vale, gracias. Seguimos entón coa dación de conta das actividades da Rede Española de Reservas da Biosfera. Bueno, hoxe temos con nos a Paco Cantos, o secretario do Comité Español do programa MAP, pero Paco, se che parece, comento, a ver se non me esquezo de nada, vale? Este ano a Rede Española de Reservas da Biosfera estivo moi volcada no 50 aniversario do programa Persoa e Biosfera que declara as reservas. De feito, arrancamos o ano con este calendario de National Geographic que estivo dedicado á Reserva da Biosfera Ancares Lucenses precisamente no mes de marzo. Ademais, fixo artigos divulgativos como este de Quercus, no que colaborou a Reserva da Biosfera Terras do Miño. Tedes aí a Martiño Cabana, biólogo da GCT. Estáse a elaborar un libro conmemorativo do 50 aniversario. No caso de Ancares colaboramos cun artigo polo tema do proxecto de posta en valor e identificación de propietarios de Souto de Castiñeiro, que foi gañador, como sabedes, da Copa Creativa 2020 este ano. Ademais, tivemos material promocional que en algún caso conseguimos repartir entre vos nas actividades que fixestedes este ano. E últimamente aprobaron a primeira convocatoria de recoñecementos das reservas da biosfera que estamos pendentes da resolución. Ademais, todas as reservas da biosfera española, cada 2 anos temos unha avaliación por parte do Consello Científico, tocounos este ano tamén. Tivemos reunións en setembro e outra extraordinaria do Consello de Xestores polo tema importante dos fondos que veñen para o ano que ven. Eu penso que xa nada máis, Paco. Non sei se queres comentar algunha cousa máis. Isto é un mini resumen de todo o que fixemos. No, nada que añadir. Yo creo que lo que ha dicho Andrea se resume. Se han hecho muchas actividades en todas las reservas y la semana de la Reserva de la Biosfera, no sé cómo lo habéis organizado aquí. En noviembre se han hecho multitud de cosas en cada una de las reservas y bueno, yo creo que en conjunto pues sí que se ha aumentado mucho la visibilidad de las reservas y que esto ha ayudado mucho a reconocer la figura, no solo en Galicia, sino bueno, pues en toda España, y yo creo que esto es muy positivo. Únicamente informaros de que en 2022 UNESCO, al estar este tipo de acciones un poco, se han visto un poco deslucidas por el tema de la situación sanitaria, Naciones Unidas, bueno, en este caso UNESCO, ha prolongado la celebración del aniversario también a 2022. Es decir, que aún se pueden realizar actos encuadrados dentro de este 50 aniversario en 2022. Pues moitas gracias, Francisco. E seguimos xa co punto 10, que é a dación de conta, neste caso, da actividade das redes da reserva en Galicia. As 6 reservas da biosfera, agora 7, xa sabedes que existe un comité de coordinación da Xunta de Galicia que conforma esta rede de reservas da biosfera de Galicia. Tivemos reunións en febreiro e en marzo, se crearon grupos de traballo polo tema do 50 aniversario do programa MAP, temas de estudos de zonificación, ampliación de reserva da biosfera que temos pendentes varias reservas galegas e que ningunha fixo avances neste ano, e co tema da marca. Ademais, en verán celebramos un ciclo de conferencias Somos Biosfera, en colaboración co CEIDA. No caso de Ancares, o 9 de xullo celebrouse esta xornada que está colgada en YouTube, no canle do CEIDA.
E, ademais, pois, últimamente, nestes meses, tivemos algunha reunión na Dirección Xeral de Patrimonio Natural polo tema, precisamente, do reparto dos fondos europeos. E, finalmente, o 1 de decembro, inaugurouse aquí en Lugo a exposición das reservas da biosfera de Galicia, que irá rotando polas principais cidades galegas. Ben, pois, rematada este punto, nos queda o último da orde do día, que son rogos e preguntas. Procuramos xa ir atendendo ao longo da celebración deste órgano de participación as cuestións que iban saindo, porque a veces é máis práctico abordalas no propio punto que non adialas para o final. Se alguén ten alguna cuestión que aportar en rogos e preguntas, le pido que levante a man e deixaremos para o último momento pois a Antonio Rigueiro, que tamén lle dou a benvida, que nos acompaña aquí, e empezamos logo con esta cuestión. Sí? Sí, o meu rogo é pola ubicación da xuntanza do día de hoxe, que supoño que se esperaba motivada polos temas sanitarios, pero agardemos que para o ano que ven que haxa unha maior normalidade e que poidamos tamén voltar a Ancares, non? Simplemente por aclarar, en canto podamos, pero, bueno, onde podemos garantir as mellores medidas higiénico-sanitarias é aquí, é o local que temos autorizado tamén polo propio Servicio de Prevención da Casa para a celebración de xuntanzas, e ese foi o motivo. Temos tantas ganas como a vos de poder facelas no territorio. Alguna cuestión máis antes de Antonio? Sí. Bueno, eu só é para amosar o agradecemento do colectivo Patrimonio dos Ancares pola publicación do noso Pedras con Lenda, non? Que tuvo unha gran aceptación. Non está o presidente, agradecerle tamén o prólogo, non? Que foi certamente maravilloso. Tamén os concellos de Becerleá, Cervantes e Navia, que nos facilitaron a presentación, e doblemente o de Navia, porque nas xornadas que tivemos sobre a época medieval, as xornadas de Historia e Arqueoloxía, pois tamén nos puso todas as facilidades. Bueno, e simplemente iso. Gracias. Temos prácticamente rematado, simplemente dicirvos tamén que o libro Árbores en Lleiras e conclusións sobre as conferencias de Luís Asorei o vamos a elevar ao órgano reitor, que se vai a celebrar xa a continuación. Así que moitas gracias a todas e a todos por vir. Recollemos todas aquelas cuestións que nos plantexastes. Agardamos poder mellorar, volver pronto ao territorio e, sobre todo, moitas gracias por vir e polo que facedes ao longo de todo o ano. Como supoño que non nos veremos, pois boas festas de Nadal para todos.